Os documentos que conteñen os orzamentos dunha entidade pública para un ano en concreto, que pode ser pois, o Estado, unha comunidade autónoma ou un concello, inclúen as cantidades monetarias correspondentes aos gastos e ingresos que vai a realizar esa entidade durante ese ano. Por norma, os gastos deben ser iguais aos ingresos, como xa dixemos. Existe unha diferencia clave entre ambos conceptos, e tamén xa falamos disto. Os gastos son limitativos, é dicir, as entidades públicas non poden gastar máis do que dicen os orzamentos públicos. Sen embargo, os ingresos son meramente estimativos, é dicir, os ingresos non sabemos exactamente cales van ser, pero a entidade pública estima que van ser dunha cantidade suficiente como para pagar eses gastos, unha cantidade exacta para pagar os gastos que van ter presuntamente nese orzamento económico. A apariencia dos orzamentos é entón unha listaxe de gastos e ingresos coas súas correspondentes cantidades monetarias. Nos orzamentos, os gastos aparecen clasificados de tres formas diferentes. Hai unha clasificación orgánica, que indica que órgano ou que parte da entidade pública encargada de gastar eses cartos. Aquí vemos un exemplo correspondente ao Concello de Santiago de Compostela para os orzamentos pois, do exercicio do ano 2016. Vemos, pois, por exemplo, que temos aquí que unha entidade de gasto pois, pode ser a Alcaldía, outra a Economía e Facenda, outra pode ser Medio Ambiente e Convivencia. Vale, isto é quen gasta. A segunda clasificación dos gastos nos orzamentos é unha clasificación económica, é outra listaxe diferente na que os gastos aparecen reflexados pola naturaleza económica dos gastos. Aquí vemos os exemplos, vale? O orzamento será para o exercicio do ano 2016 do mesmo Concello de Santiago, por unha clasificación económica. Vale? Esta é unha parte únicamente, posto que é unha listaxe bastante ampla de todos os gastos. Se facemos un resumo por áreas de gasto, pois temos que en débeda pública pois se vai unha cantidade, en produción de bens públicos de carácter preferente pois outra, etc. A terceira clasificación dos gastos públicos é o que se chama unha clasificación funcional. Esta clasificación o que fai é listar os gastos polos obxectivos que se pretende acadar con cada tipo de gasto. E aquí temos, pois, non somente dos gastos, senón tamén dos ingresos, esa clasificación funcional para o Concello de Santiago para o mesmo período de tempo. Para os ingresos, a clasificación é semellante, agás que non existe a clasificación económica, é dicir, somente hai unha clasificación orgánica e máis unha clasificación funcional. En todo caso, como dicimos, os orzamentos son un plan que se aproba antes de empezar a súa execución. No caso do Concello, pois aprobará o Pleno. No caso do Estado central, pois aprobará o Congreso dos Diputados. No caso das comunidades autónomas, pois a Asamblea Legislativa da Comunidade Autónoma. É dicir, hai un órgano, un poder legislativo, vale, que vai aprobar este orzamento que lle presenta pois, o poder executivo, o goberno correspondente. E isto é antes de comenzar a gastar e ingresar, na medida en que os propios orzamentos se establecen. Polo tanto, a execución dos orzamentos empezará o ano seguinte a que se elaboran e aproban. O terceiro ano, é dicir, primeiro se elaboran e aproban, no ano seguinte pois se fai a execución, é dicir, a vigencia dos orzamentos, e nun ano posterior, vale, faise o control da execución dos orzamentos públicos, é dicir, vese realmente en que se gastou, en que se ingresou, se se cumpliron, se non se cumpliron os orzamentos públicos do ano anterior. Por isto dicimos que existe un concepto que se chama ciclo presupuestario, ciclo orzamentario, que consta de tres fases: a elaboración e a aprobación o ano anterior á súa vigencia, a execución durante o ano correspondente aos orzamentos e o control o ano seguinte. Como vemos, pola súa importancia, dado que a xestión económica pública nos afecta a todos, trátase dun proceso que require dunha autorización previa, aprobación, e dun control a posteriori para garantir que realmente se cumpriron os orzamentos.